Bueno, vamos dar paso ao primeiro traballo. Este primeiro traballo foi a experiencia que presentou alumnado de primeiro e segundo de ESO, que resultou gañador. É un traballo que se titula Entre abonos e coles. Este traballo está feito por unha profesora, Concha Sieiro, que debe estar por aí un pouco en retaguarda. Os alumnos Aldán Mosquera Trillo, Daniel Iglesias López, Hugo Vidal Pérez, Valentín Giovanni Ferotti e Xian Paredes Dieguez. Eles prepararon entre todos un vídeo sobre o seu traballo. Ese é o vídeo que imos ver agora e despois, cando eles rematen, pois a profesora Concha e eles mesmos que estarán conectados, pois poderán respostar as preguntas e a todo o que vos apeteza preguntarlles a eles as dúbidas ou a ver que contan. Entón, damos paso ao vídeo que presenta este grupo. Ola, bo día. A participación no 10º concurso de incubadora de sondaxes é o resultado do xerme que quedou da participación de algúns destes rapaces xa na edición anterior. Daquela, o seu traballo fora seleccionado, pero non fora premiado. Na decisión de escoller este tema influíron varios factores. Todos eles estaban na mesma clase, todos eles cursaban a asignatura optativa da agricultura e no centro dispoñemos dun invernadoiro para facer as prácticas desta materia. Despois de ter o visto bo da profesora da agricultura e máis da dirección do centro para poder usar un anaco do invernadoiro para o traballo, pois o alumnado xa se puxo a traballar. Pódese dicir que o traballo tuvo como 3 fases. Unha primeira fase na que se preparou o campo de ensaio, escollendo as sementes e sementando. Unha segunda fase de recollida de datos e unha terceira fase que xa foi a elaboración do traballo en sí. Cabe resaltar a colaboración total das familias tamén neste traballo, en canto que moita parte del tiña que facerse fora do centro. Todas as familias colaboraron favorecendo esas xuntanzas entre os rapaces, axudándoles a buscar o material, etc. E, dende logo, o éxito do traballo estivo, sobre todo, en que o alumnado estivo moi motivado durante todo o tempo. E, sin máis, dou paso a que eles vos conten máis polo período como fixeron este traballo. Bueno, pois aquí está Aldán. Hola. Dani. Hola. Xian. Hola. Hugo. Hola. E Valentín. Hola. E xa vos deixo con eles. Hola, bons días a todos e a todas. O noso proxecto consistiu en análise de como os distintos tipos de abonos poden modificar o desenvolvemento das plantas. Antes de comenzar co traballo, investigamos e había nesta liña. Había moi poucos que traballaban cas coles e non atopamos ningún que traballara a que utilizaríamos nós, a brasica oleracea. Ademais, utilizamos dous variedades, unha tradicional do Banco de Xermoplasmas da Misión Biolóxica de Galicia e unha modificada xenéticamente para un mellor rendimento. O noso objetivo, por tanto, era que cada abono ten máis eficacia nas coles. Para o que aplicamos a análise estatística e os nosos conocimientos de agricultura.
Sí. Para realizar o noso estudo, decidimos plantar as coles no invernadeiro do noso instituto. Este era o invernadoiro, estaba bastante mal e tivemos que preparar aquí un bancal para plantar posteriormente as coles. En principio, xa íbamos a usar un bancal, pero contactamos o experto en biología don Rubén Retuerto Franco e díxenos que era recomendable ter réplicas de distintas casuísticas. Estes son os planos a escala da división dos bancais en parcelas. As parcelas tiñan o mesmo ancho, pero eran 2 centímetros máis longas no bancal maior. Para que a auga chease a todas as partes iguais, tivemos que diseñar este sistema de rega que está baseado nunhas tuberías onde en determinados puntos tiraban a auga. Este é o esquema do sistema de rego. Tiña un depósito de auga que coa axuda dunha bomba distribuía a auga polas tuberías que regaba periódicamente as plantas, según programábamos no Arduino. Esta é unha foto de como era o Arduino. Vale, estas son unhas plantillas sementes de chegar a mesma auga, xa que se tiñan a mesma separación por todos os lados, pois iban a chegar a mesma auga. Unha plantilla é máis diferente que a outra, como xa dixemos antes, a diferencia de tamaño do bancal. Esta foi a distribución de abonos. En principio teñamos 4 abonos: o químico, sen abono, o de cabalo e o de lombriz. E logo, nas variedades das plantas, distribuíamos unha fila así, unha fila variedade comercial, unha fila variedade silvestre. Abonado e sementado, só quedaba observar a ver cando xerminaban. Empezaron a xerminar entre o 20 e o 26 de decembro, polo que tivemos que pedirlle ao centro se podíamos vir nas vacacións de Nadal. O porcentaxe de xerminación foi de 87%, dato que nos sorprendeu bastante. Esta é outra foto do Arduino que instalamos para que almacenara datos como a temperatura e a humidade ambiental e a humidade do chan. Cando xa empezaron a ter altura, decidimos medir a altura e o número de follas, pero este dato, como era moi similar e non podíamos sacar moitas conclusións, decidimos eliminarlo. Case ao final da recollida de datos, decidimos medir a clorofila das follas. Aquí unha foto dun dos compañeiros medindo por o aparato que nos prestou don Rubén Retuerto Franco. Despois da cuarentena, fomos ao invernadoiro e descubrimos que as plantas estaban cortadas. Pensamos que fora unha desgracia, pero don Rubén Retuerto Franco díxenos que podíamos usar outras variables, por exemplo, o peso das raíces. Distribuímola en sacos según o seu tipo de abono e onde estaban colocados. Aquí podemos ver como un dos compañeiros medía o perímetro do talo cun cordel e logo medía o cordel e tomaba esa mesma medida. E así indicaba a súa fortaleza. Para o traballo que fixemos, toca explicar o seu adapto. Ola, eu voume encargar do apartado de resultados do traballo. Empezaremos polas condicións. Como ben dixo o meu compañeiro Xián, o Arduino recolectou tanto datos de temperatura como datos de humidade.
No seguinte gráfico amósanse os datos de temperatura recollidos polo Arduino. A liña vermella amosa a mínima temperatura ideal para o noso cultivo, que son 6 grados centígrados, e a liña amarela amosa a máxima temperatura axeitada para o noso cultivo, que son 24 grados. Como podemos ver, esta condición cúmplese maioritariamente durante todo o proxecto, excepto nestes puntos que podemos ver ao longo do gráfico, que son debidos a momentos no día no que o sol lle dá ao invernadoiro e este quentás. Pasamos á umidade. O Arduino tamén recolectou datos da umidade e este é o gráfico que representa os datos recollidos. A franxa, a liña vermella representa o 70% de umidade, que ven sendo a umidade mínima axeitada para o noso cultivo, e a liña amarela representa o 100%, que é o máximo de umidade que pode haber. En este caso, sí que se pode apreciar que en case todo o proxecto, na práctica totalidade do proxecto, se cumpliu esta condición. Ora pasamos ao apartado da altura das plantas. Este gráfico representa a evolución da altura media das plantas según abono, e como podemos ver ao principio non hai gran diferencia entre as plantas, porque ao fin e ao cabo empezan desde o mesmo punto, pero sí que podemos ver ao final que xa se pode apreciar unha diferencia mayoritaria entre elas, vendo que o abono con máis altura media é o abono químico, o seguinte é o humus de lombriz e o terceiro é o abono de cabalo. Os seguintes dous gráficos amosan a mesma variable que antes, a evolución da altura media das plantas, pero engadindo outra variable. Como podemos ver, a variable comercial ten uns valores moito maiores que a silvestre. Agora pasamos a estudar a variabilidade da altura das plantas segundo o abono. As medianas están representadas con estas liñas blancas que podemos ver nas caixas. Neste caso, o abono químico ten os mellores valores e a maior mediana, por lo tanto, poderíamos decir que é, por así dicilo, o gañador neste caso, pero sí que é verdad que hai bastante variabilidade entre abonos. Agora represento con estes dous gráficos a frecuencia da altura entre variedades mediante dous histogramas. O histograma da esquerda é da variedade comercial e o histograma da dereita é da variedade silvestre. A variedade comercial ten unha maior concentración de plantas entre os 40 e os 80 centímetros. En cambio, a silvestre ten unha maior concentración de plantas entre os 35 e os 60 centímetros, que son valores moito menores. Como ben dixo o meu compañeiro Xian, medimos os valores de clorofila entre todas as plantas. E así naceu este gráfico, que representa a media de clorofila segundo abonos e variedades. Como podemos ver, a variedade comercial non hai unha gran diferencia entre variedades, pero sí que é verdade que a variedade comercial sempre é maior que a variedade silvestre. Aínda así, o abono químico sigue sendo o que ten mellores valores na variedade comercial, con 44,2 de valores PAD, e o humus de lombriz na variedade silvestre é o que maior valores ten de SPAD. E aquí chegou a COVID-19. Nós tiñamos pensado arrancar as plantas o 18 de marzo, pero debido ao confinamento non podemos realizar esa tarefa. Despois, cando por fin pudemos ver as plantas, encontrámonoslas totalmente arrancadas, como se pode ver nesta foto da esquerda. Isto foi un batacazo para nós, porque eran moitas horas invertidas de recreo, pensar que todo isto tiña un fin, non nos alegraba, basicamente. Pero acordámonos de que o profesor da Facultade de Biología nos recomendara pesar a parte terrestre da planta, que viría sendo as raíces, e, puxémonos máis a obra. Primeiro arrancamos as plantas, despois clasificámolas en sobres, como ben dixo Hugo, que estaban acordes aos cuadrantes onde estaban esas mesmas plantas,
E despois de poñelos nos sobres, lavámolas como podemos ver na imaxe da tele. Despois de facer todo o proceso que acabo de explicar, empezamos a pesar as plantas cada día, porque nós o que queríamos anotar era o valor do peso seco. Como o profesor da Facultade de Biología nos recomendou iso porque é interesante, porque o peso seco é o valor igual á materia orgánica xerada por cada abono, e era interesante saber ese valor. Bueno, pois este gráfico representa iso. Cada día íbamos pesando as raíces ata que 2 días consecutivos tiñan o mesmo valor. Eso quería dicir que perderan toda a auga e xa podíamos poñernos a pesalas e a facer gráficos a partir delas. Este gráfico representa o mesmo que antes, o que pasa é que collemos o peso en verde, que está representado en cor verde, e o peso en seco, que está representado en cor naranja. Como podemos ver, houve unha gran perda de auga en todos os abonos. E ademais destacar que o abono químico ten tanto maior peso en verde como maior peso en seco de medio. O seguinte gráfico representa o medio do peso seco por planta, segundo raíces e variedades. A variedade comercial está en cor azul e a variedade silvestre está en cor naranja. Podemos apreciar unha clara diferencia entre variedades, xa que a variedade comercial é moito máis alta en todo o abono químico ten os maiores valores, seguido do abono de cabalo na comercial e o abono humus de lombriz na silvestre. Ahora vou explicar a variabilidade do peso por planta das raíces segundo abono. Cada caixa, como sempre, vai ligada a un abono. A mediana máis alta ten o abono de cabalo. Aínda así, o abono químico ten os mellores valores. Como podemos ver, hai unha gran variabilidade entre todos os abonos, pero sobre todo cabe destacar que o sin abono está prácticamente por debaixo de todas as caixas. Por tanto, diremos que está moi descolgada dos demais abonos. O seguinte gráfico amosa o peso por planta das raíces segundo variedade. Cada variedade ten unha caixa. Neste caso, tamén vemos que a variedade comercial ten tanto mediana como valores moito máis altos que a silvestre. Vemos que a mediana está incluso por debaixo da caixa da comercial. En este caso, pois non hai ninguna dúbida, non teño ninguna dúbida ao decir que a variedade comercial é moito máis grande, ten valores moito máis altos que a variedade silvestre. E despois de pesar as raíces, medimos o perímetro dos seus canos. O seguinte gráfico amosa o perímetro medio dos canos segundo abono, e como podemos ver, o abono químico ten os maiores valores sempre, seguido do abono de cabalo e seguido do humus de lombriz. Este gráfico amosa o perímetro medio de canos segundo abono, pero agora engadimos outra variable, que é a variedade. Como podemos ver, a variedade comercial, como sempre, é moito máis alta que a silvestre, como xa dixen antes, o abono químico ten os mellores valores. O seguinte diagrama das caixas representa os perímetros por planta segundo o abono. A mediana máis alta é a do abono químico, a máis seguida polo abono de cabalo e o humus de lombriz. En este caso sí que é verdade que os valores máis altos son tanto do abono químico e a mediana tamén é do abono químico. Por lo tanto, hai unha variabilidade entre abonos clara, pero diríamos que o abono químico ten os mellores valores. E agora deixamos co meu amigo Aldán, que vai falar das conclusións e propostas de mellora. Como o meu amigo Dani dixo, agora vamos explicar as conclusións. O obxectivo principal do noso proxecto era analizar a influencia de distintos tipos de abonos no cultivo de coles. Íbamos a analizar os seguintes aspectos: xerminación, altura das plantas, peso das raíces, perímetro dos tanos e nivel de clorofila. A xerminación non se aprecia prácticamente
influencia a altura das plantas. Nas alturas xa atopamos algunha diferencia. Por exemplo, se comparamos as plantas sen abono con as abonadas, son as segundas as que conseguen unha maior altura de ata 7 centímetros de diferencia. Peso das raíces. Analizando o peso das raíces, observamos que as plantas fertilizadas con abono químico tiñan unha maior cantidade de masa e absorbían maior auga. Perímetro dos talos. O abono químico é o que ten mellores resultados, tanto no estudo conxunto como de cada unha das variedades, que serían a comercial e silvestre. O que non ten un abono quédase atrás, estando o de cabalo e o humus de lombriz a par. Nivel de clorofila. Descubrimos que a variedade comercial é a que tiña maior nivel de clorofila. De todos os xeitos, podese ver que o tipo de abono non influiu moito. Conclusións finais. O abono favoreceu na altura das plantas, o peso das raíces, o perímetro dos tallos e o nivel de clorofila. Entre eles, o abono químico foi o máis beneficioso. Pero tamén temos que dicir que se observan moita variabilidade entre os tres tipos de abono empregados, por lo que non podemos concluir que o abono químico teña unha diferencia significativa. Propostas de mellora. Hai dous aspectos que lamentablemente non podemos medir do traballo debido ao COVID. Estes serían o peso da parte aérea das plantas e a área das follas. As opcións para o cálculo da área das follas serían as seguintes. A primeira, o Dr. Retuerto deixaríanos o seu escáner da Facultade de Ecoloxía, na que deixando a folla xa calcula a área. A utilización da aplicación xeométrica, matemática xeoxebra. A terceira e a definitiva que íbamos a utilizar sería en cada folla tiñamos que recortar unha forma que fora fácil de calcular a súa área. Conseguíramos, aquí se ve a foto, conseguíramos un molde metálico circular para cortar estas seccións. O que faríamos sería pesar as seccións e logo a folla completa e con unha relación do peso coa área das seccións calcularíamos a área da folla. Por último, queríamos dedicar os agradecimentos ao don Rubén Retuerto Franco, catedrático de Ecoloxía da Facultade de Biología da UST, que altruistamente, sen coñecernos, dedicounos o seu tempo. A directiva do noso centro e a profesora de Agricultura Ecolóxica por cedernos os terreos para levar a cabo este proxecto e deixarnos as horas de clase para traballar nos bancais. E por último, a David, o conserxe do centro, que tivo a amabilidade de abrirnos nas vacacións de Nadal para que pudésemos revisar a plantación. Moitas gracias pola vosa atención e se tedes algunha pregunta estamos a vosa disposición.
impresionante, non? Supoño que vos gustaría este traballo como nos gustou a nós. Quería preguntar a Concha, falar con ela, transmitirlle xa unha primeira pregunta que vexo aquí no chat. Concha, estás por aí? Sí, hola, bo día a todos e a Hola, todas. veña, pois felicidades polo traballo. Realmente hai poucas palabras, pero bueno, vamos a decir esta pregunta que nos din por aquí. Era, no chat preguntan que cando decidiron usar o Arduino para regar. Non sei se contestas ti ou están os críos por aí. Bueno, eu creo que os rapaces están por aí atentos tamén e creo que deberían de ser eles tamén os que contestarán, pois por lo menos a esta pregunta, porque o protagonismo total do traballo é deles. A idea partiu deles, despois houve dúbidas en canto a con que ensayar e bueno, creo que son eles os que deben de contestar. Non sei, están aí Xián ou Dani ou Valentín, non sei, calquera deles creo que son os apropiados para as vosas dúbidas. Pois habría que darlle a voz, algún deles que abra o micrófono e a ver si... Pois eu. Aquí. O Hola. uso do Arduino veio dado por unha necesidade que tiñamos, xa que tiñamos que regar todas as plantas da mesma forma e todos os días, e isto non o podíamos facer a man. Polo que, como algúns de nós xa tiñamos un pouco de experiencia con Arduino, pois decidimos implementalo no noso traballo. E así que, coa axuda dos pais, pois puxémonos a preparalo. Pois, vale, moitísimas grazas. Hai outra pregunta, di en primeiro lugar, noraboa aos rapaces e a súa titora polo traballo. A pregunta que teño é como vos xurdiu a idea deste traballo, onde buscades cal é o mellor abono para a plantación usando a estatística, en que vos baseastes? A ver. Bueno, pois a idea do traballo, a idea principal é responder a unha pregunta que abono é o máis eficiente. Entonces, este traballo ocorriusonos a todos principalmente por 3 factores. O primeiro foi que particularmente os meus avós son agricultores, entonces sempre teñen a dúbida de a ver que abono boto para que os meus cultivos sexan millores. Eu tamén, na nosa casa temos horta e sempre nos facemos a mesma pregunta. E ademais, o que sí nos determinou definitivamente para facer o proxecto foi que todos os integrantes do grupo cursábamos na asignatura de Agricultura Ecolóxica e esa asignatura, gracias a cursar nesa asignatura podíamos utilizar o invernadoiro do centro. E iso facilitou totalmente a produción deste proxecto. Pois moitas grazas. A outra pregunta é como vos organizastes para facer o traballo? Pois para facer o traballo, o primeiro foi a preparación da terra, a división en cuadrículas e o sembrado fixémolo na clase de agricultura. En cambio, despois, cando empezou o momento de medir as plantas, facíamolo no recreo. Unha persoa dividíamonos 2 persoas por cada bancal, un medía as plantas e decíalles en voz alta as medidas a outro e apuntabas no cuadro de medicións. Despois, cando... Polo tanto, as 2 persoas traballaban en cada bancal e, ademais, cada día íamos rotando o bancal e a tarefa. Polo tanto, se un xoves un medía o seguinte martes, porque íbamos de
de 2 días, en plan intervalos de 2 días, e pois o seguinte martes non medía, senón que apuntaba, e así continuamente. Cando chegou o COVID, fomos 2 de nós, que eran Dani e Xian, coas nosas familias a recoller as plantas as raíces e clasificalas polo tipo de abono. Para medir o perímetro dos talos e pesar as plantas, repartímolas entre todos, repartímolas entre todos, íbamos cada un pesando as que nos tocaba ata que certo punto que o valor se repetira, entonces eso significaba que estaban completamente secas. Unha vez pesadas, tamén medíamolas con un fío, o perímetro, e pois eso, que medímolas así. Vale. Pois moitísimas... Perdona, quería puntualizar a que acaba de decir Aldán, que, claro, a parte máis tediosa foi a de recollida de datos. Todos os días, durante os 2 recreos, iban 2 deles, como acaba de explicar, a medir. Íbamos 4, profe, íbamos 4. Pero 2 en cada recreo. No, 2 en cada bancal. Pero es que hasta tiñades unha plantilla de traballo onde estaban distribuídos por parellas, que parella, que día, que bancal, o sea, perfectamente organizados. Sí. Bueno, supoño que o feito de que vos cortaran as coles aproveitando a COVID tivo que ser unha desfeita, un disgusto. Menos mal que vos repoñechedes e conseguichedes seguir adiante. Cal foi o vosso estado de ánimo nese momento? A ver, a historia é bastante graciosa, porque a verdade é que non sabemos moi ben por que cortaron as nosas plantas, pero o xardiñeiro do centro, pois eu penso que as viu moi altas, porque a verdade é que crecían dun xeito bastante exponencial, e o noso invernadoiro tampouco é moi alto. Entonces, ao velas tan altas, pois cortarías, porque ao non estar cuidado do invernadoiro, aquelo cando chegamos parecía unha selva, así de claro. E dis que o xardiñeiro deullelas aos seus porcos. En fin, que nós, ao chegar, fomos Xian e eu coa miña nai e coa súa nai, e a verdade é que foi moi duro, porque pensar que tantos recreos, es que eu prácticamente non fun a xogar ao fútbol en ningún recreo ese ano, entonces tantos recreos invertidos, tantas horas de agricultura, foi moi duro, foi moi duro. Pero bueno, despois acordámonos de que ainda podíamos medir as raíces e tal, pero ainda así seguiu sendo duro, porque quedábamos sin unha parte do proxecto que era moi importante. Vale. Unha pregunta. Resulta que agora todo o mundo fala da agricultura ecolóxica. Este traballo pode ir contra ese tipo de agricultura ecolóxica, pensades, ou non? Bueno, en contra non. A ver, os resultados sacados son que o abono químico, que é lóxico porque está feito pois para potenciar as plantas, pois ten os mellores resultados, pero aínda así o abono de cabalo pois tivo valores bastante bons, non tan distantes. E sí que o humus de lombriz, que quedou terceiro, a verdade é que esperábamos un bastante mellor rendemento, pero non creo que vaya en contra, porque o abono químico, a ver como me explico, eu se como unha col para comer, sei que é de abono químico, pois vale, será grande, pero non me dá esa confianza como que veña dun abono orgánico, que ademais non hai moita diferencia entre valores. Eu, sinceramente, penso que efectivamente o abono químico é o mellor abono, pero neste proxecto pode ser perfectamente que as outras dúas opcións son viables, sobre todo a do abono de cabalo. Bueno, pois moitas gracias, estamos en tempo. O único que quero é desexarvos, darvos as gracias de novo, e
desexarvos moita sorte porque este traballo foi seleccionado pola SEIO para representar a España no concurso internacional de pósters. O traballo non para porque agora teñen que elaborar un póster en inglés. Seguro que vai gustar tanto como nos gusta a nós este traballo, inda que é difícil resumilo nun póster.